Bos días, rapaces e rapazas. O primeiro que vos quero decir, están abertas as inscripcións gratuitas para o Ceibarrimas en Pontevedra. Eu vou a ir a velo, así que se queredes que vos vexa, vos bote un ollo. Eu non son xurado, pero vou a xulgar igual, porque sempre me gusta xulgar. Son de Pontacas, que queres? Entón, na súa web tedes o proceso gratuito de inscripción. Isto non é promo, a verdad. Vino antes e me parece guai promocionalo. E ademais diso, quería falarvos de como o algoritmo de YouTube perxudica, e vou a poñer exemplos concretos en min. Se vedes Sete Pecados e Pesadelo, son dous temas que a nivel sonido non se lles pode poñer unha pega especialmente grande. Sin embargo, son dous temas que se veron moi perxudicados polo algoritmo de YouTube. En certo modo xa mo esperaba, e no caso de Pesadelo todavía máis, eh, porque que pasa? Cando ti fas un vídeo moi longo sobre un tema que é polémico, ese vídeo ten capacidade de facerse viral, porque existe un debate, vale? Isto parece unha chorrada, pero é así. Existe un debate, existe unha confrontación de opinións, e entón o algoritmo sí que pode potenciar eso. E o podes ver, por exemplo, en moitos podcasts que de repente te sacan un clip sobre unha parte polémica e o que máis se potencie. Pero cando estamos falando de música, sí que o algoritmo de YouTube distingue, por eso te obliga a ofrecer unha categoría cando ti subes o tema, e se o pos en música vai tratar o algoritmo dunha maneira diferente a se o subes con outra categoría diferente. E se falas de cousas polémicas, no meu caso ademais están tagueadas: Palestina, Gaza, Sete Pecados e tal, o algoritmo vai a decir: non me pegan estas cousas co tema que estás facendo e non me interesa moito promocionalo porque aquí hai algo malo detrás. Isto é un resumo. Entón, a única maneira de evitar esa penalización, a penalización vai a ter igual, é basicamente tendo un crecemento orgánico. Como é o crecemento orgánico? Primeiro, facendo isto que estou facendo eu, de tratar de ser máis cercano cos que me siguen, pois facendo shorts e este tipo de cousas, e modificando a maneira de facer vídeos para que sexan máis interactivos, máis lexibles. Por exemplo, poñerle subtítulos, facer un lyric video, nada máis, que sexa agradable de poñer nunha tele, nun ordenador, nun móvil, e deixalo aí, e non só que sexa música. Esa é a única maneira de compensar ese fallo de algoritmo que te dá, pero sempre o vai haber, vale? Seguirei con isto outro día porque isto ten moita amiga.